El presidente de la Diputación, Manuel Baltar, se reunió hoy con las 5 víctimas ourensanas del naufragio del buque Costa Concordia. En la reunión se acordó que los servicios jurídicos de la institución les asesorarán en futuras reclamaciones a la compañía. Me comprometía, como presidente da Deputación, a que os servizos xurídicos da Deputación se puxeran a súa disposición para avaliar cal é a situación neste momento. Hai certa desorganización mesmo entre os viaxeiros, a hora de agruparse, de organizarse, pois a Deputación se pon ao seu dispor para tratar de solventar ese problema, porque canto mellor organizados estén, pois mellor a hora de facer unha reclamación que se trate de xeito conxunto, terán máis forza e pois se porá salirá a luz pois as irresponsabilidades, neglixencias ou incumprimentos que houbo por parte, neste caso, pois non só da compañía, sino outras circunstancias externas que puideran ter influído, e aparte de poñer a súa disposición os servizos xurídicos e outros que poideran coordinarse tamén para buscar solucións a este problema, pois comprometerme a facer as xestións políticas a que houbere lugar. El portavoz de las víctimas ourensanas, el periodista Alejandro Mínguez, explicó que desde que se produjo el siniestro ninguna institución se había dirigido a ellos. Por eso agradeció especialmente la sensibilidad de la Diputación en este caso. Explicó que la compañía ha ofrecido a cada uno de los viajeros la cantidad de 11.000 euros, más las pérdidas del equipaje, y que tienen hasta el día 31 de marzo para contestar. Recalcó que muchos de ellos rechazarán esta oferta y presentarán reclamaciones judiciales, porque consideran que no fue un accidente, sino una negligencia con uno o varios responsables. Isto non foi un accidente, non foi un golpe de mar, non había unha tormenta. Isto foi culpa de quen fose, eu non sei de quen, pero houve unha neglixencia que casi nos costa a vida. Entón, non é unha coña, non estamos falando dun mero accidente, tivemos mala sorte, pois bueno, ofrecen 11.000 ou tes dereito a 11.000 euros, pois colles, sí, por que non? Pero que non foi un accidente, que non tivemos a mala sorte de que houbera un golpe de mar, nin de que un furacán asaltara o buque, non, foi, pois eso, que un señor ou unhos señores decidiron que o barquito tiña que facer un paseo extra. E claro, pois, ao final, dispo se teño dereito, evidentemente que o paguen.